Que tal? Boas tardes. En Mos están de loito polo crime de María Belén, esa veciña de 52 anos asasinada a mans da súa exparella, un home de 67 que se suicidou despois. Separáranse había poucas semanas, non había denuncias por malos tratos. É a primeira vítima da violencia machista en Galicia deste 2026. O Goberno galego dalle un ultimato ao central de que o levará ante os tribunais e non lle aclara no prazo dun mes por que mantén as peaxes na AP9 a pesar de que Bruxelas dixo que as prórrogas na concesión foron ilegais. Seguimos insistindo en que a única solución nestes momentos, e así a máis acordou o Parlamento galego por unanimidade, é rescate e transferencia, primeiro rescate, despois transferencia da xestión da autoestrada, e por iso damos este paso, necesitamos coñecer que está facendo e cales son as xestións. Onde sí pode haber un cambio no modo de actuar do Goberno é en levar ao Congreso por separado a revalorización das pensións, sen xuntala con outras medidas como a prórroga dos desafiuzamentos. De facelo, tería os apoios necesarios, porque o Partido Popular xa dixo que votará a favor da suba das pensións se desliga doutras medidas. O Executivo estuda levalo ao Consello de Ministros de mañá para que se poida facer efectiva en febreiro. A semana comeza coa entrada dunha nova borrasca, a chuvia sumouse a marea viva en Mariño.